Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Aquí estades na vosa historia, nas vosas historias que tendes como sección especial do Galiportus, con unha persoa moi especial, Abrando Raca, moi boas. Hola, boas, que tal? O noso historiador de garda que ven aquí falarnos de moitas e lindas cousas. Hoxe vamos un pouquiño para atrás no tempo, non moito, aínda non nos fomos para idades clásicas nin medievais, non medievais. A ti que máis que é o que che presta máis? Cal é a parte da historia que máis che gusta? Depende do día. Eu así, a ver, si que é certo que aí moi mal, porque non penso varias veces o día no Imperio Romano, mas ao final interesa un pouquiño todo, depende do día, non? Así, sobre todo o que me interesa é a xente pequena. A xente pequena que fai grandes cousas. Moi ben, pois a xente pequena que fai grandes cousas efectivamente encaixa moi ben co que hoxe vos queremos contar. Falamos dos anos 40 do século pasado, xa sabedes o que pasou aí, unha grande guerra, pelexa de irmãos, unha pelexa importante a nivel mundial e unha pequena historia escondida durante moitos anos e que pouco a pouco foise sabendo dela, unha historia que nos fala do Ribeiro, dunhas irmás que puideron axudar a moitísimas persoas a salvarlles a vida no seu camiño desesperado por recuperala, por encontrar unha nova vida lonxe do holocausto. Falamos das irmás Touza e quixemos tamén contar cunha compañeira. Efectivamente, coa Noemí. Sí, señor, coa Noemí, outra historiadora tamén do equipo de Xeitura Cooperativa, que ela é a encargada de falar de temas do Ribeiro e pensamos que ela era a máis idónea para falarmos das irmás Touza. Escoitámola uns minutiños e agora continuamos. As irmás Touza, quenes eran? Pois Lola, Amparo e Julia Touza Domínguez. Pois, como digo, eran tres irmáns de Ribadavia que resentaban a cantina, un quiosquiño da estación de tren da vila. Xa o levaban seus pais, que tamén tiveran un casino no centro da vila, xusto na planta baixa da vivenda familiar. Hoxe en día hai unha plaquiña na honra das irmáns nesta casa que está ao carón do concello da vila. Nesta cantina, nese quiosquiño da estación de tren, vendían aos pasaxeiros deses trens que facían parada no lugar, melindres, rosquillas, licor café, viño, todo algo para facerlle un poquinho máis levadeira a espera. Estamos falando dos anos 40, entre os anos 41, 40, 45. Ese quiosco e a súa casa eran lugares de reunión, para todo o mundo. Elas eran moi bondadosas, tiñan moi bo corazón. De Lola dice que era moi forte, moi rexa, pero que tiña un corazón tan grande que non lle collía no peito. Entonces esas reunións que facían eran benvidos todo aquel que quixera pasar por ali. Contan que no ano 41, estando no quiosco, Lola dase conta de que hai un señor que non se move en todo o día dos bancos que había no andén da estación. Entón que se achega a él e lle pregunta se está ben. El non a entende, non falaba castelán, non falaba galego, pero Lola entende que está mal e decide darlle a cobillo, leva para a súa casa. Esa persoa era un escapado da Alemanha nazi que a través da liña férrea, a través do camiño de tren pola
costa cantábrica, chegar ata Ribadavia fuxindo das penurias, todo o mal que lle facían aos xudeus. Era xudeu, viña buscando a liberdade, buscando o poder vivir dunha forma tranquila. Lola, as súas irmáns, é unha rede que tecen entre todos, logran facer que este xudeo, Abraham Vendallen, chegue a Portugal e logre fuxir a América. Detrás dele virán decenas máis. Hai quen di que chegaron a ser 500 xudeus axudados polas irmáns, pero bueno, de momento non hai constancia do número exacto. Sí que foron moitos que lle deben esa liberdade ás irmáns e a esa rede que estaba formada por dous taxistas da vila, Xosé Rocha e Xavier Míguez, o que lle apodaban o Calavera, un intérprete que era un toneleiro de Ribadavia que se chamaba Ricardo Pérez, que tiña emigrado a Nova York e sabía inglés e algo de polaco, chamaban o embalsista e gracias a él lográbanse comunicar con esos refugiados, con esa xente que viña, que chegaba ata Ribadavia. E un barqueiro, que era Ramón Estévez, axudado tamén polo seu fillo Francisco. Entre todos tecen esas rutas de fuxida. Eran 3 rutas, unha por sendeiros dos montes cercanos, outra por estrada, cruzando a ponte cara a Arnoia, e outra cruzando Río Miño en barca e despois seguían a pé cara a fronteira portuguesa. Como se coñece ou como saiu a luz a historia das irmáns? Pois, digamos que a voz de la Tora, a voz da Lista, chegou dende outro lado do Atlántico. Un vello xudeo en Nova York quixo no ano 1964, xusto 2 anos antes de que falecera Lola, quixo saber quen tiña ou quen fora aquela muller que o levara unha noite cara a outro lado da fronteira. O seu nome era Isaac Ridman, que gracias a esas irmáns e a súa rede logrou chegar a América nos anos 40. Ridman dice que coñecera un inmigrante galego na Gran Mazá, un tal Amancio Vázquez, que, sabendo que volvía de vacacións a Galicia, lle pide que pregunte, que busque as irmáns para darlle as gracias, para agradecerlle o que fixera por el. El xa estaba maiorciño, ele tiña unha saúde delicada e non podía viaxar. O encargo terminou chegando ao libreiro Antón Patiño, que dice que, maravillado ca historia, decidiu ir na procura das irmáns e entrevistouse con elas. Deixou escrito un libro antes de morrer, no ano 2005, no que se conta a historia das irmáns. As irmáns fixeronlle xurar que ata que morreran todos non publicara nada, porque a pesar de que Lola morreu no ano 63, Amparo e Xulia entre 81 e 83, tiñan aínda medo a posibles represalias. Hai que dicir que a Xestapo paseou pola vila buscando a esa madre, como apodaban na rede, en busca desas mulleres ou desa muller que axudaban a fuxir aos xudeus. Unha vez que estes xudeus... Moi ben, pois este sería un pouco o primeiro corte introductorio de Noemí, da nosa compañeira, falándonos desta especie de Schindler galegas, Abraham. Sí, efectivamente, así hai moitos casos, non? Así, e os que fican no anonimato, non? E si é certo que algúns, claro, o Anxo de Budapest ou eso, o Oscar Schindler, non?
pois tiveron esa trascendencia que lles deu o terse convertido en suxeitos de filme. Sí. Voz, non? Visibilidade. Certo, e claro, temos pois estas historias máis de ámbito local, non? Inclusive pois moita xente que visita Ribadavia e nunca ouviran falar pois desas tres irmáns. É certo que, pois iso, ata que se publica ese libro en 2005, pois non hai esa repercusión, por pequena que for. A placa a que facía referencia a Noemí, pois non se coloca até 2008 ali na casiña, e moi agochada, non? Está debaixo dun soportais. Efectivamente, para que a xente máis ou menos ubique, quen coñece a Ribadavia, pois está a Casa do Concello ali na praza, e xusto pois é unha casiña que está no lateral, así con soportaliños. Normalmente na porta poñen como un ramiño de flores, e é unha cousa bastante curiosa, non? E de facto investigacións que se teñen feito pois incluso apuntan a que tal vez houvese un pouquiño de tolerancia con esa rede que las tiñan por parte senón de todas e de algunhas das autoridades locais, porque non só estaban frente ao Concello, sino que nos baixos do Concello onde estaba o cárcere. Hai quen especula inclusive con se xa tiveran tamén axudado durante a Guerra Civil a algunha persoa fuxida, porque tanto na cantina a que fai referencia a Noemí como a propia casa familiar tiñan esconderixos no subsolo, e sí que pois hai quen especula con ese uso xa inclusive na Guerra Civil. Había a partir de ese momento, dese inicio da rede, todo un percurso que viña desde Franza, cruzaban os Pirineos, e depois o que por onde viñan era por Medina del Campo. É dicir, para que eu me aclare tamén, é dicir, eran xudeos, escapaban normalmente de Alemanha, de Polonia, cruzaban dos terreos ocupados pola Alemanha nazi, a Francia, Vichy, tal, chegaban a, digamos, a Endaya, a Irún. O obxectivo era Irún, efectivamente, se podían, viñan por o camiño de ferro até Vigo. Bueno, o camiño de Vigo, paraban en Ribadavia. E aí estaba, para que non teñades moita idea, está a fronteira, está ao lado do miño xa con Portugal, a 7 ou 8 kilómetros. Sí. O obxectivo era chegar ao porto e arrancar, camiñar para a América, en barco. Sí, de facto era a cidade de Nova York, non? Era así ese punto que tiñan máis en mente. E os que tiñan sorte chegaban de tren. Moitos, pois, o que dicía, viñan e tiñan que desplazarse andando por a zona por terra de Campos e por aí, e depois, pois iso, xa entraban en Ribadavia. Caso curioso iso, aparte do tema de que estaba o cárcere fronte á propia casa delas, tamén o tema do propio Ricardo Pérez, que era unha persoa super calada, non, pois iso, era dos que respondían con monosílabos, non? Ou con palabras moi curtas, e se lle morría un familiar de que morreu, de repente. Non era unha persoa que fose así moi de falar, e interesaba até certo ponto, porque non lle chamaban o evangelista por acaso, sino porque era protestante. El converterase ao protestantismo nos seus anos de migrante, e entón aí a verdade é que estaba xogándose un pouquiño, non? Si tiña a sorte, pois eso, de falar inglés, de chapurrear un pouquiño polonés ou alemán, e entón pois facía pois ese traballo de traductor, non? Mais o certo é que sí que se xogaronse bastante, e tamén non é por acaso que a Xestapo estivese en Ribadavia. Iso deixoume louco do audio que escoitamos. A Xestapo paseando por Ribadavia. Claro, sí, a ver, irían tomarse uns blancos. Un bo viño do Ribeiro. Claro. No, por que non a Xestapo se pode tomar un Ribeiro? Pero é que se paseaba por toda Galiza, porque durante eses anos temos todo, depende de se lle queremos chamar en alemán ou en inglés, non? Pero temos o wolframio e temos o tungsteno. Ese dous nomes para ese metal que se empregaba nos reforzos das blindaxens, non? E entón había toda esa luta escondida entre os alemáns que estaban aproveitando o acordo coa España franquista para explorar as antigas minas que moitas delas incluso con orixe prehistórica de estaño, que depois xa se estaba aproveitando pois todo o que era o
o wolframio, non? O tungsteno. Non anticipes, Abraham, porque iso vai ser outro episodio outra de cosa Historia que se e vai Historia falar. seguro. Entón xa non vou dicir aí o tema, mira ti que foi Fala. morrer na costa galega, non? Un dos protagonistas de foise co vento, non? De Gone with the Wind, aí o Rubito. Que acontece, claro, que a final a xesta xa andaba por aquí, entón pois si, no momento en que salta esa persoa, esa que nos fai pensar inclusive nunha película de James Bond, no? Madre, no? Ou Mai, pois comezaron a buscala aí até 4 veces que se saiba, pasaron por Rivadavia atrás dela, claro, preguntando, e iso tamén reforza o que di algunha xente de que tal vez as autoridades locais, pois claro, ao final estaba esa piedade tamén, temos que pensar que se ven aquí pois había un réxime moi emparentado co fascismo e co nazismo, tiña esa componente de piedade católica que tamén nacional catolicismo. Claro, puido influenciar un bocadiño nese mirar un bocadiño para outro lado, en cuanto pois as irmás estaban deixando pasar a esas persoas. Estades escoitando Historia e Historias aquí no Galiportus, hoxe as irmás Touza. E escoitamos tamén algo máis que nos ten que contar a nosa compañeira e amiga Noemí para xa un pouquiño ir acabando ca cuestión das Touza. Xudeos chegaban a Rivadavia, elas os escondían ou no baixo, nun pequeno tulú que tiña o quiosco, esa cantina, ou mesmo na casa na vivenda familiar, para evitar ser descubertos. Había veces que non era posible darlles saída, leválos, acompañalos no mesmo día, entón tiñan que quedar agochados ata que as cousas estuveran calmas. Estaban moi vigiladas, sobre todo cando xa se empeza a oír falar nese momento, nese mundo, de que había unha persoa apodada a la madre, como decía, que axudaba a eses fuxidos alemáns. Entón tiñan que ter moito tento. Lola coidábase moito das compañías, medía moito as palabras con entornos que non eran os habituais de xente coñecida, e incluso din que as miradas, non? Que era tan cuidadosa que por eso lograron facer o que fixeron sin enterarse de ninguén ata o punto de que ningunha das familias de todas estas persoas coñecían a historia mentras eles viviron. O souberon, enteráronse delo unha vez falecidos todos, e unha vez que Antonio Patiño publica a historia no seu libro. De feito, Patiño a recoñece nese ano 64, 2 anos antes de morrer Lola, e garda silencio ata a publicación un pouco antes de morrer. Como curiosidades, pois o Centro Pérez por la Paz plantou nas colinas de Xerusalén unha árbore no nome de Lola no ano 2008. Steven Spielberg interesouse pola historia das irmáns. Hai unha obra de teatro baseada na súa historia. Tamén contan que ao redor da cociña desa casa familiar as irmás reuníanse con outras mulleres da vila e degustaban café sical, que era un luxo naqueles tempos de miseria, non? Que tiñan, porque ello escondían aos que contrabandeaban con el en Pontevarxas. Tamén que esa bondade, eses corazóns que tiñan, axudaban a todos aqueles que lle pedían axuda, dándolle comida, dándolle roupa. Xusto en frente da vivenda delas está o concello, e na parte baixa do concello había calabozos. A ventá estaba xusto en frente da súa vivenda, e dicían que lle pasaban comida a eses presos a través das reixas.
Moi ben, pois Astouza, máis cousiñas. Contaba Noé dunha árbore en Xerusalén. Sí, que lle plantaron aí entre os recoñecementos que se lle fixeron por parte da comunidade xudía internacional, pois foi así unha arboriña en Xerusalén, pois iso, como unha homenaxe, non? Son árbores que se plantan, pónselles o nome de persoas que representaron pois un papel importante, non só no tema, pois iso, dos fuxidos do Holocausto, senón en xeral, pois na protección, non? E desenvolvemento das persoas xudías no mundo. É certo que despois tamén se empregou pois para xustificar pois certas pretensións do sionismo, pero neste caso pois sí que é unha homenaxe merecida, porque o máis seguro é que ningunha das tres pois o facían pois pensando en pobrecitos os judíos, senón que pois estarían dispostas a axudar a calquera persoa que estivese fuxindo da barbarie. Infelizmente, pois como xa dicía Noemí, Lola morreu prematuramente nos anos 60, no 66. E de facto pois o que dicían, non? Que morrera do grande que tiña o corazón, porque pois fora un infarto que lle provocara despois un derrame cerebral e pois morreu prematuramente, sendo sobrevivida pois durante casi 20 anos por as irmás, por Amparo e Julia, que mantiveron a boca pechada como un peto ata que se revelou todo. E a boca aberta que temos que ter nós recordando, rememorando este tipo de historias, aproximadamente unhas 500 almas salvadas das poutas da Xestapo e os seus secuaces neses anos 40 tan duros para os hebreus, para os xudeus, nesta época tamén de sionismo forte. Tamén compre recordarmos este tipo de historias. A última, Abraham, para cando un museo dos nosos queridos veciños de Ribadavia tamén que dean ese recoñecemento a Astouza. Ou unha saliña, aínda que sexa. Ou unha saliña dentro dese grandísimo museo sefardí, non? Dese museo de historia hebrea de Ribadavia. Tamén estaría moi ben recordarmos o papel de Astouza nesta historia moderna de protección á xente que escapa da guerra da barbarie. Astouza, aquí no Galiportus. Historia e historias. Historia e historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.